Non a puxen, porque arrancou e aquel cinto de seguridade que parecía un adival non daba marxe para tanta maniobra. Pero agarreina como se a miña vida dependese dela. El non dixo nada ata chegar á miña casa e eu tiven a precaución de non abrir a boca ata ter a borrecau das escrituras. El sentou no sofá, estirou os brazos todo ao longo do respaldo e relaxouse. Esperou un momento e colleu o mando e prendiu a tele e estirou os pés enriba da mesiña de centro, como se estivese na súa casa. Importaríame se non tivese a urxencia de ir ao cuarto de baño para sacar as escrituras do forro da chaqueta e deixalas a borrecaudo nalgún agocho inxenioso. Dentro do cuarto de baño a imaxinación non podía correr moito, porque non é que tivese unha trampilla segreda nin nada, así que tratei de enroscalas dentro do forro para conseguir sacalas polo burato de entrada, cousa que resultou difícil e mesmo estiven a punto de descoser todo o forro. Total, o buraco víase de todos os xeitos. Deixeinos debaixo do armario, non era demasiado corrente, pero era o que había. Lavei a cara e boteille algo de colonia á chaqueta para que non olise demasiado mal e saín poñer no seu sitio a aquel invasor. Non te poñas tan cómodo que non estás na túa casa, dixen dándolle a chaqueta. El colliuna e puxoa no brazo do sofá sen darlle máis importancia. Saca os pés da mesa. Sacou os pés e seguiu vendo a tele. Eu sentei no outro lado do sofá. El miroume e dou un golpe ao seu carón para que me achegase. Estaba raro, dábame medo. Seguía pensando que sabía das escrituras que lle roubara e estaba disimulando para pillarme polo pescozo e esganarme ata que confesase. Volviu a dar uns golpes para que me achegase. A segunda vez non me dou medo. Pero quen pensaba el que era eu? Un can? Miroume. Xa estás mellor? Preguntou. Preguntaba o de borrollo, ou iso parecía. Non che ure a colonia? Ou a iso que se lle parece que usas ti? Dixo aparentemente sen maldade. Claro que a min non me fixo gracia, era de garrafón, sí, pero unha chega donde chega, e ulía ben. El dou voltas de redor ata localizar o ulido, sen, incomprensiblemente, dar ca chaqueta que tiña pegadiña a el. E como non pareciu dar atopado a fonte do aroma, achegouse a min. Es ti, dixo. Imposible, era a chaqueta. Non, dixen. El achegouse máis para, según el, comprobalo, pero ademais de achegarse co nariz, fixo o ca boca, co que, igual o de que se puxera cachondo ca chaqueta, non o dixera porque descubrira que lle roubara as escrituras. E a verdade é que debía ser contagioso, porque conforme ia percorrendo o pescozo, a min subíame a temperatura moito, pero moito, moito. E conforme ia baixando cara ao ombreiro e a súa man ia desabotoando a blusa, eu íame abandonando a unha sensación de placer que había tempo que non experimentaba. E sen pretendelo, as miñas mans estabanlle sacando a camisa e desabrochándole o cinto, nunha coreografía cómplice que acabou no chan, un tempo indefinido despois. O meu corazón latexaba con forza e unha certa sensación de desacougo invadiume. O vella fose como con calquera guapo deses que tan poucas veces pasaban pola miña vida. Pois non. Miraba o deitado no chan, casi dormido, e só tiña ganas de abrazalo e dicirlle que non podía vivir sen el. E todo iso que sabía perfectamente que era unha tontería, porque en 2 minutos xa non o soportaba. Que vas facer ca túa vida? Preguntou Ramón mirándome. E aí estaba. Xa pasaron os 2 minutos. Non lle respondín, nin o mirei. Se me cabreaba, igual intentaba aproveitarme da súa obvia vulnerabilidade naquela situación, e tampouco era o meu estilo caer tan baixo. En que vas gastar os cartos? Insistiu. Respirei, polo menos non ia polo camiño de sermón de que vida tan perdida levas. Eu estou pensando en volver. Seguiu falando, tirado boca arriba e mirándome. Volver? Volver? Pero non sei se estou preparado. Non o estaba, xa cho digo eu. Aínda andaba ca tontería da adolescencia, e en canto se reencontrase con todas as ex e as novas se convertisen tamén en ex, volvería a sentir claustrofobia e marcharía. Todo está tan distinto, tan raro. É como comezar de novo, e gústame. Gústasme ti, pero non sabes canto che durará a novidade, non? Dixen por abreviar. E por fin dou a volta cara a min e miroume con dozura, sen ofenderse. Sí, xusto. Non sei se é todo adrenalina ou se é de verdade, confesou. É adrenalina, dixen. E mal que me pesase, dixo que sí ca cabeza. Ao final era unha desculpa, un substitutivo do clásico, isto foi o que foi. Non vaias crer que hai algo máis, pero con algo máis de clase.